son Jenny e a miña pregunta é por que incluíches fábulas polo medio do conto? Mira, a ver, esas fábulas incluídas primeiro por unha razón, porque eu gostaria moito ler contos de todo o mundo, que estiveras aquí na miña casa, e enseñábamos na biblioteca, pois, que teño libros de contos populares africanos, ou chineses, ou xaponeses, ou rusos, e entón leí moitos contos populares africanos. Pareceu-me, que ademais é así, que en África ten moita importancia, danlle moita importancia á tradición oral. Tamén se llegaba aquí en Galicia hai anos, cando eu era neno, dabas moita importancia tamén aos contos orais, agora menos. Entón, o que fixen foi inventarme esa aboa feriante, conto historias, e poñer en boca dela os recordos da indena respecto da aboa, e poñer varias historias. Pero aí está, como dicía, de igual tal. Algunas das historias que conto son de verdade contos populares africanos, que existen de verdade e que máis ou menos son cambieiros, pero máis ou menos existen. Pero outras das historias que eu poño aí como contos populares africanos son inventadas por mí. Inventadas por mí como se foran contos populares africanos. Se queren que xa a adivinhar cales son inventados por mí e cales non, eso é outra cousa. Pero xa digamos que hai algúns dos contos que parecen africanos que son inventados por mí. Confío en facelo ben, que os fixeran tan ben que non se nota. Cales son un e cales son outros. Que tal? Hola, son Sandra. Por que alguén ten como hobby contar contos e non outra cousa como montar en bici? A ver, porque contar contos en África, se tives libros sobre África, contar contos sobre África en África ten, digamos, unha importancia social. Por exemplo, diz que hai unha plaza en Marrocos que eu non son ali, pero tomo máis xente, que hai unha praza na que hai señores que se dedican solamente a contar historias. Séntanse na praza, esperan que se reúna un grupo de xente ao redor deles e pónense a contar historias. E logo de contar historias, pois a xente botalles unhos cartos de pago pola historia. Porque o oficio de contadores de historias en África ven sendo equivalente ao oficio de escritor que teño eu aquí. Même si le ciel tombait, luttons pour la paix. Con jamu Africa, mom lay ñaan. Mané jamu Africa, moy suñu natangue. Eses sitios do que falas no teu libro existen na realidade en Vigo? O de Vigo e o do Senegal. Todos existen na realidade. O do Senegal, bueno, eu tive aquí diante un mapa grande do Senegal, que alguén me faga unha, digamos, se me escutades mal, porque agora vexo que a conexión está peor. Seguides me escutando? Sí. Polo micro. Sí. Polo micro, diño. Sí. Eu viaxei ao Senegal cun programa que seguro coñecedes que se chama Google Earth. Usastes alguna vez un programa que hai que se chama Google Earth? Sí. Bueno, pues con ese programa eu viaxei ao Senegal. Tuve un mapa grande do Senegal. Falei con esa rapaza que estive 3 meses aí na Casamance. De maneira que todo o que conto dos sitios do Senegal é verdade. E todo o que conto dos sitios de Vigo é verdade, incluído o restaurante que van comer. O restaurante que van comer é un restaurante que está aquí a 80
10 metros da miña casa e non como vivero as veces. Manejamu Afrika moy suñu natange. Tutti i vicini stanno contando, Sonia, dai, dimmi sempre. Mais alto son. Por que se che ocorreu situar a historia de Casamance no nome? Porque, vamos a ver, cando me puxen a ler sobre o Senegal, descubrí que hai outras zonas, as zonas de arriba, se mirades o mapa do Senegal, as zonas de arriba, que esa zona, pois, primeiro, son de religión musulmana. O que xa me metía noutras complicacións porque eu quería que foran de religión animista, é dicir, da religión que de alguma maneira considera que os deuses están na natureza e en todo isto. Entón, claro, se eu situaba máis arriba, por exemplo, cerca da capital, pois resulta que non me valía, e que nesa zona ademais pois, falaban suajili e francés, non me valía. Buscando en todas as zonas do Senegal, descubrí que a zona da Casamance é a zona máis que máis me interesa. Yo mi nekk bitim réew man mi loo maa ngi lay ñaan ak loo ko mën ta am ak loo ko mën ci mel bul Chama fàtte Mariam, por que Afrika. incluíches palabras senegalesas na historia? Ici ou ailleurs, A mí porque daba muito chulo. Si tiña unha lingua específica ali na Casamance, como era o Boló, pois que menos que empregar unhas poucas palabras polo medio, palabras ademais que se empregan muitísimo. O sea, palabras que de un xeito se recordan cando lees o libro que estás lendo sobre unha cultura que non está tan longe de nós, está a 3 horas de avión, pero unha cultura que é unha cultura distinta da nosa, que igual que se o senegalés escribira sobre Galicia, podría poñer algunhas palabras galegas polo medio para indicar cousas que nos dicimos, ou se tamén podo fazer o mesmo coa lingua que falan ali, en Bologna. Non sei que iso a mí parece que iso é natural, fíxeno así. Esa, Vinta e la gran idea. Exactamente, sí señor. Oye, que sabes? Vinta e la gran idea. Sí señor. Sonia, dille que ya Ah, xa vistes? Sí. Bueno, pues esa peli que vistes, Vinta e la gran idea, esa zona na que pasa é a Casamance. Era a zona na que vivía Coelho. Nesa mesma zona. É dicir que unha aldea como a que se vivía Vinta podía ser a aldea da aboa de Coelho. Que máis? Bos días, eu son Adrián. Usted sabe falar o Wolof? Bueno, eu aprendi 4 palabras ao libro e, sobre todo, escoitei cantantes que cantaban en Bologna. Hai un programa, seguramente coñecedes tamén, que se chama Spotify, que é de música, e eu teño ese programa, e moitas veces cando estou aquí neste cuarto onde traballo, pois eu teño música posta do Spotify, e eu hai moita música africana. Entón busquei música de cantantes, para ver como sonaba, música de cantantes que cantan en Bologna, e que usan os instrumentos que eu poño no libro. Hola, bons días, chámame Marta. Quero che preguntar porque decidiches que o pai de Coelho vinese a traballar a Vigo e non a outro lugar. A ver, se eu quixera non facer tanta ninguna, o ideal era leválo a traballar a Barcelona, porque dos senegaleses que hai en España, o 70%
en Vigo hai señalades. Entón hai, bueno, non moitos, pero hai, en Vigo creo que son os, daquela gran escribo libro, creo que había uns 150 ou 200 señalades en Vigo. Entón, tamén podía estar en Vigo esa familia, sempre igual que en Vigo, pues me conviña a mí, pero cada vez. Esta é a última pregunta. En que curso iba a Naima cando ibas acabando o conto? Ai, Dios, non me recordo. Eu calculei, calcula por idade. Eu tiña Naima daquela cando acabo o ano. Coelho pasaba para primeiro de eso, creo. Non. Non me acordo. Ai, aí si me pillaste. E como lle vimos agradecer? D'ici ou d'ailleurs, nous sommes des enfants d'Afrique. Même si le ciel tombait, luttons pour la paix.